o debate que a veces se tornou filosófico, máis alá do sindical, do político sindical, do ideolóxico sindical, de participar ou non naquelas rendixas que che dá o réximen de participación obreira, dígase eleccións sindicais, dígase comités de empresa, algo que nos diferencia a compañeros, estamos sentados na mesma mesa, nos participamos das eleccións sindicais e participamos en comités de empresa. Obviamente, eso non significa poder facer un cántico celestial das bondades dos comités de empresa. Entón, os comités de empresa teñen a súa valía como ferramenta obreira, clasista e de combate na medida que se doten de dinámicas de combate. Igual unha asamblea manipulada por un farsante, por un pico de ouro, esa asamblea deixa de ser unha asamblea obreira para convertirse en outra cousa. Entón, eu desmitificaría. Seguramente entendo o fondo do que planteas, non? E non quero quedar na ambigüedade. Logo, respecto da segunda cuestión, da segunda reflexión, respecto das marchas da dignidade, vamos a ver, eu penso que fun categórico na miña intervención. Nós entendemos, como o sindicato de clase, de que estamos nunha realidade histórica de excepcionalidade, que ou hai confluencia, unidade, de todos aqueles segmentos golpeados polo capitalismo, máis alá da clase obreira, ou aquí non hai posibilidade de facer palanca de cambio real, de transformación real, de derrubar o régimen. E digo isto e enfatizo, non me quero estender para compartir cos demais camaradas a resposta, incluso a diferencia na resposta. É dicir, ollo, aquí falábase antes de repensar o sindicalismo. Nós, casualmente, temos unha ponencia interna que xa levamos nela 6 meses, aseguro-vos que dentro da CUT é difícil de darlle solución, me parece que ainda lle quedan outros 6 meses como mínimo de debate, que se chama así, repensar o sindicalismo. Por qué? Porque entendemos que temos que readecuar a ferramenta sindical a día de hoxe, sin renuncias na perspectiva de clase. Hoxe clase obreira é igual que eses e esas que alguén dixo antes se levantaba ás 5 da mañán para ir a traballar, é a mesma clase obreira que eses compañeros e compañeras están sentados nun banco e mirando pro chan porque non teñen esperanza. Eses son clase obreira tamén e non van a traballar ás 5 da mañán. Os compañeiros que andan, fundamentalmente homes, alguna muller tamén, que andan arriba dunha motiño repartindo pizzas, esa é clase obreira tamén. E seguramente un autónomo, etcétera, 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 non? Entón, temos que repensar, en ese sentido, as marchas de dignidade, a conto de Ernesto, entendemos que ese crisol necesario a nivel histórico donde temos que concluir de unha maneira honesta, de unha maneira limpa. Cada un debe decir hasta onde debe de chegar e, por suposto, os que queren chegar máis alá deben de ser claros, non enganar a ninguén. Por eso falaba antes, decía o matiz do anarcosindicalismo. Hai compañeiros e compañeiras que din eu vou hasta aquí, outros queren ir máis alá no sentido institucional, non digo no sentido de derrubar o régimen, como mellor estamos pensando todos o mesmo, non? Ou supostamente. Entón debemos ser claros, pero nós temos absolutamente claro que a CUT, que falo da CUT, hoxe é unha ferramenta inservible sin unha perspectiva clasista de unidade obreira e popular. Son categóricos neso. É dicir, é así, é dramático, é terrible, pero é así. Temos que ir necesariamente sí ou sí a esa confluencia obreira e popular. E digo sempre obreira e popular. O tema de Podemos, bueno, ese fenómeno a mí nunca me seduceu, pero penso que non debemos de confundir o enemigo. Penso que a perspectiva, o enfoque de análisis política, cando falamos de Podemos, da análisis política electoral, non debe de desvirtuar o que é a confrontación principal, que tamén é a confrontación de clase. Entón, para nós, o enemigo é o PSOE e o PP, en igualdade de condicións, non un pouquiño máis un co outro. O outro, sin seducirnos para nada, nós non vamos a decir, porque pode levar a lugar a equívocos, que sea un factor beneficioso, pero todo o que
sea destruir o bipartidismo é destruir o régimen. Despois a veremos. Evidentemente non estamos seducidos, insisto, por ese fenómeno. Despois a veremos. Pero bueno, sería, digamos, parte dun análisis que, sí, tempo, que trascende, digamos, o que nós deberamos de aunar como conclusións como marchas, non? Quero entenderlo. Bueno, eu neste punto é un pouco complicado porque nós non funcionamos con comité dese tipo. Sí que é certo que naquelas organismos que podíamos catalogar máis ou menos parecido, non estar aí significa non chegar a ter en certo momento información do que realmente ocorre, aínda que sexa sesgada e demais. Se non estás aí non tes información. O que pasa é que tamén dáse o caso, os propios sindicatos somos culpables, eu non vou negar que moitas veces equivocamos o inimigo, cando neste caso sería a Consellería e as súas actuacións por rifirrafes internos ou de algo que pasou hai 20 anos ou outras cousas, non chegamos a acordos que son de interés para todos os traballadores, neste caso do ensino, porque é que ti me fixeches aquelo naquela época e agora non che vou apoiar. Entón, se non somos quen de cambiar eso entre nós, nunca funcionarán eses estamentos e nunca nos servirán para nin siquiera utilizalos de algo para reivindicar ou para reclamar dereitos, porque nós mesmos estamos negándolle a propia identidade a eses órganos. Entón, bueno, xa te digo, isto é en cuestión do que no ensino. Lo digo claramente, aí a culpa temos todos os sindicatos. O Estega temos culpa porque temos unha teima en conseguir neses casos unidade, pero esa unidade é prácticamente imposible, especialmente cando ti queres falar con uns para chegar a un acordo e tens que mandar unha persoa a falar con un, outra persoa a falar con outro, ou poñerse en común os dous que foron a falar e volverles a explicar o que dixo un. Entón, pois bueno, é un pouco complicado cando eu entendo que todas esas cousas hai que resolvelas fronte por fronte e poñendo branco sobre negro as cousas como son. Entón, moitas veces somos nos mesmos os que non levamos adiante nin no noso traballo neses estamentos. E despois, co outro do de Podemos, pois, bueno, está por ver o que é. Si que partillo co compañeiro que, bueno, calquera cousa que agora mesmo axude no que é a ruptura do bipartidismo é importante. Entón, unha vez que iso acontece, xa miraremos como vamos facer e xa veremos cales son as cousas que hai que levar adiante, pero o que sí que é certo é que neste caso toda a axuda é necesaria.